Ese marcador de hoxe na Malata, Gus. Sí, abraiante o Racing de Ferrol e curiosamente Óscar, o Rápido de Bouzas, fora o primeiro equipo, un dos poucos equipos que lle gañaran esta temporada ao Racing de Ferrol. Cumprida a vinganza do equipo de Aira. A maior goleada do Racing de Ferrol na Malata nos 20 anos de historia que ten o campo iniciouse ao minuto e medio de xogo. Jorge Rodríguez resolveu cunha vaselina a primeira chegada á área que defendía o Rápido de Bouzas. E 10 minutos despois o partido xa se lle puxo plenamente de cara ao equipo ferrolán, co centro de Marcos Álvarez que rematou a gol Pablo Rey. Máxima efectividade nos ferroláns que rachou todos os plans visitantes. Antes do descanso chegou o terceiro penalti do porteiro Arón sobre Pablo Rey que transformou Manu Barreiro. Obrigado a arriscar, o Rápido de Bouzas nunca botou atrás as súas liñas e na segunda parte acabaría sendo vítima da gran goleada da temporada. Jorge Rodríguez repetiu como realizador na tarde verde tras un gran pase de Marcos Álvarez. Fixo 4-0 no minuto 50, leva 16 goles igual que Manu Barreiro. O quinto da tarde foi o colmo do despropósito vigués. O árbitro deulle o gol a Marcos Álvarez, que é quen centra, pero marcou en propia porta Marcos. Yo tengo que asumir absolutamente toda la culpa porque yo les he pedido a mis jugadores desde el primer día de entrenamiento de esta semana que teníamos que venir a la Malata y ser valientes y teníamos que sacar la pelota al Racing. Para estar satisfechos porque creo que hoy hemos aprendido de errores anteriores en partidos que teníamos sentenciados al descanso y que nos ha costado mucho la segunda parte. Aira destacou que o seu equipo nunca baixou a intensidade nin perdeu a ambición. Dous pases na área de Héber, suplente no partido, serviron para acadar o sexto gol que marcou Iago Iglesias no minuto 75 e o sétimo que chegou pouco despois cun gran remate de Dani Rodríguez co calcaño. No equipo ferrolán non agacharon que existía certo ánimo de desquite co Rápido de Bouzas, o primeiro equipo que lles gañara esta temporada. Bueno, siempre se recuerda, ¿no? Porque me acuerdo que llevábamos 8 victorias consecutivas y ellos nos rompieron la racha y siempre pues hay alguna broma en el vestuario. Eso sempre está aí, non? É un equipo que nos cortou unha racha que estábamos a ter moi positiva, levábamos todos os partidos gañados, eles foron quenes de facer un bo partido ademais e gañarnos, e bueno, eso sempre queda na memoria, non? Coando o balón pola escuadra, Iván Forte completou a goleada do desquite deste Racing que ten así o seguinte reto na vindeira visita ao Alondras, o único equipo que conseguiu gañar na Malata.